tres conclusións de todo isto, os tres piares que teñen que seguir mantendo a actividade da conserva en Galicia, que, como decir, a actividade da conserva en moitos sitios do mundo, seguir con esa internacionalización, incluso agora, con tantas ameazas, con tantas players que non xogan nas mesmas condicións, con tantas convulsións, eso é un objetivo irrenunciable, seguir eso sendo sostibles, que somos os primeiros interesados, e seguir innovando, inventando, se decía aquí, desde aqueles primeiros pioneiros, a principios do século XX, que o foron naquel momento, ata o que temos agora facendo e o que queda por diante. Temos que seguir en posición dianteira e para iso hai que estar moi avispados, moi convencidos do que facemos e moi concienciados de que Galicia Calidade, ese gran paraguas no que debaixo do que todos queremos estar, ten unha serie de cousas moi recoñecibles que nunca podemos perder. E unha delas, sen ninguna dúbida, é o que facemos ben, o que facemos dependendo do mar, e nada facemos máis dependendo do mar que as conservas galegas. Por lo tanto, gracias a Anfaco por representalo, noraboa os premiados un ano máis, manifestar aquí o compromiso da Xunta de Galicia nunha colaboración e nun esforzo que creo que estamos facendo e fixemos durante estes anos con Anfaco. Galicia e mar, e con isto remato, sabedes todos os que estamos aquí, hai a parte moi importante da nosa economía, da nosa historia, da nosa maneira de ser, que non se explica sin o mar e todo o que depende do mar. O mar tamén é economía, algún se idealiza, o digo porque agora que temos as competencias do litoral e que simplemente queremos conservar o que sempre tivemos e mantelo todavía máis para que duren moitísimos anos,